Do 15 ao 17 de agosto, Noia acolle o Festival Jax, pola Praza do Cantón pasarán artistas tan coñecidos internacionalmente como Walter White, Steve Brown ou Jorge Prado. Durante tres días, Noia converterase na capital do jazz internacional coa posta en marcha do Noia Jazz que comezou 15 de agosto. O festival está enmarcado nos atos conmemorativos do 859 aniversario da Vila de Noia. Creíamos que 850 anos da fundación e creación da vila, desa carta fundacional, ben merecía facer un esforzo e poder facer algo distinto, non? Creemos que hai un cartel internacional, pois como poucos. Creemos que Quim García, tamén axudado por Alberto, pois fixeron un traballo de elección moi importante. Decir que este ano pasamos de 2 a 3 días porque queremos adicarlle un día ás bandas de Noia que teñan, lóxicamente, a calidad que teñen como para poder estar xa presentes en este Festival Internacional de Jazz. E tamén, pois despois, xunto con, ora vos dirá aquí un pouco estes grupos que forman parte destes tres días, que será pois algo inolvidable, non? Que quixemos facer distinto tamén? Esa banda Atlantic Bridge Band, creada no ano 2009, da que Alberto Conde vos falará algo, pois vai a gravar un disco en Noia, van a ter a súa disposición pois o Coliseo Noela, como non podía ser de outra maneira, para que pois ali estes grandes músicos poidan gravar este disco. A Praza do Cantón é o lugar escollido para realizar boa parte dos atos e concertos. Se ben no Coliseo Noela realizarase a grabación do disco de Atlantic Bridge Band. Grabamos o disco no 2010 en Ithaca College. Ese disco xa estaba Walter White e estaban todos os restos dos músicos, a excepción do saxofonista, que era outro saxofonista diferente. Entonces ese disco tuvo grande éxito, foi un disco que foi prenominado aos Grammys, en España tuvo unhas críticas e en Estados Unidos fantásticas, en todo o terreno, en todas as revistas especializadas. E bueno, aí a cousa quedou aí, quedou, porque claro, hai moita distancia, nos tiñamos o noso traballo que levamos a cabo cada ano no Conservatorio Superior de Música da Coruña. As distancias son moi longas, non é fácil para un músico de jazz, se non hai eventos como este, do que estou plenamente agradecido, que podan unir a toda esta banda, a un grupo de semejante categoría. O festival que nace para dar apoio aos artistas locais contará tamén coa participación de artistas de renome como Walter White, Steve Brown ou Jorge Prado. O festival iníciase coas interpretacións de Fritanga e Rafa García. Apoiar aos grupos de aquí locais, non? Como son os artistas que temos aquí, relacionados co jazz, claro, e ao mesmo tempo a idiosincrasia do festival é de algún xeito todos os anos traer artistas de renombre e estrear un repertorio ao uso, un repertorio que hasta ahora estes últimos anos estuve compoñendo eu, sempre de algún xeito pois contrastado co artista que ven, non? Que de algún xeito pois eles ao final escoñen as composicións que eu fago e levan a cabo. Este ano pois seguimos na mesma línea, pero a cousa está moito máis aberta. Decir que o festival este ano dou un pouquinho máis de lata, porque o internacionalizalo son xente moi importante, como pode ser Walter White ou Steve Brown. Walter White pois, foi solista da Lincoln Center de Nova York, xunto con Wynton Marsalis, que estamos falando do máximo exponente no mundo do jazz a nivel mundial. O concelleiro de Cultura agradeceu o gran esforzo que realizan tanto Quim García como Alberto Conde na organización do evento. O festival conta co apoio da Deputación da Coruña.